Benvidos a un novo podcast do CEIP Plurilingüe San Clemente de Cesar. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola. Atención, clementinos e clementinas, activamos a misión matemática. Mañá é un día moi especial porque celebramos o 14 de marzo o Día Internacional das Matemáticas e esta non é unha data escollida ao chou. Esta data escrita ao estilo americano sería 3/14, é dicir, 3,14. Este é o comezo dun número moi especial, o número pi. O número pi serve para calcular todo o que ten forma redonda. As rodas dunha bicicleta, un balón de fútbol, un prato, unha pizza. Ademais, pi é un número que non termina nunca, aínda que escribamos millóns e millóns de números, nunca remata. Iso significa que dentro das cifras de pi podería estar calquera número que vos imaginades, como por exemplo a data de aniversario de cada un de nós. E o máis curioso de todo é que o descubrimento do número pi comezou cunha pregunta ben sinxela. Canto mide o bordo dun círculo? Os matemáticos chegaron á conclusión de que se dividimos calquera circunferencia polo seu diámetro sempre dá 3,14 aproximadamente, é dicir, o número pi. Non importa se a circunferencia é unha moeda pequena ou unha roda xigante, sempre vai aparecer o número pi. E é que así funcionan as matemáticas. Unha pregunta pequena pode levar a descubrimentos enormes. Porque as matemáticas non só están nos libros de texto, senón que son moi importantes no noso día a día. Cando enviamos unha mensaxe por WhatsApp, en realidade non enviamos letras, senón que son unha combinación de números que se traducen despois en letras. As fotos, vídeos ou emojis que enviamos convértense en códigos matemáticos que os dispositivos saben interpretar. Ata cando lanzamos unha pelota ao aire e estamos empregando as matemáticas. Ademais, un 14 de marzo tamén naceu Albert Einstein, un dos científicos máis importantes do século XX. Einstein non foi un neno prodixio desde pequeno. O que o fixo diferente foi que nunca deixouse de facerse preguntas. E utilizou as matemáticas para explicar cousas enormes, como a luz, o tempo ou a gravidade. As matemáticas non son para facer no caderno, senón que son unha linguaxe que explica o mundo. E antes de despedirnos, quedamos nas vosas clases un desafío matemático para que desfrutedes coas matemáticas. E agora sí, vémonos no seguinte podcast de Radio Clementina, a túa radio na túa escola. Radio Clementina, Radio Clementina. A túa radio na túa escola.